Ola, creo que lle vou pedir aos maleducados de Nico Carreira e María Rúa que senten porque isto vai empezar. Grazas, amigas. Bueno, comeza entón os pits do novo premio que temos no Interplay, que é o premio a contido digital. Hai 5 finalistas por cada canle, presentarán os seus proxectos en 7 minutos como máximo en 2 bloques. Primeiro irá a categoría de canle e despois a categoría de creador e creadora. Esta sesión será de oriña e media, pero é das máis especiais e estimulantes que imos ter este ano, estou segurísima. E benvidas a todas, é un placer vervos aquí, so de xente moi guai, que fai moitas cousas, é xente moi profesional e que crea contido en galego chulísimo. Así que un autoaplauso para vos mesmos, que me parece moi guai. Bueno, a dinámica é sinxela, xa sabedes que tedes pouco tempo porque xa coñecemos os proxectos e xa os vimos antes. Se algún membro do xurado ten algunha pregunta, podemos facérvola ao rematar, non será en todos os casos e non quere dicir nada bo nin nada malo. Tedes 7 minutos que van estar aí no marcador deste ordenador. E se vos parece, pois vou empezar a chamarvos. Estou mirando a Carlos Vieito porque lle toca a él. Carlos Vieito ven representando o Exército Mequemeque. É unha canle de tips para conquistar o mundo de humor e lifestyle. E o videopodcast galego que está conquistando a internet conectando coa xava xeración. Que palabra máis difícil, Carlos. Xava xeración. E facendo que cada día máis mequemeques se unan ao seu exército. Así que deixevos con él. Pois nada, obrigadísimo. É unha putada ser sempre o primeiro, porque tes que ir abrindo ese camiño, e os nervios pois sempre están aquí a flor de pel, pero bueno, vamos a intentar facer o mellor posible, e bueno, como dicíamos antes por aí, estamos en familia, porque ao final todas e todos os que estamos aquí nos coñecemos, facemos o mesmo, sempre coincidimos en todos os eventos, e ao final, bueno, un grupo de amigos máis, non? Viña coa idea, porque dende produción me dixeron manda unha presentación e viña eu pensando se traer algo con métricas e con datos que puderan ser interesantes e dime conta realmente que non era necesario traer ningún tipo de métrica nin estatística, sino simplemente explicar por que nace os mequemeques, por que a súa existencia, que creo que é o que ten o trasfondo. Cando hai xa case 4 anos, xuntámonos para facer un podcast en galego, había unha única meta, e era de crear referentes en galego. Podíamos falar de cousas serias, cousas de humor, ou que nos dera gana, pero a finalidade era crear referentes para as xeracións máis novas, máis vellas, para a nosa propia xeración, e que se sentiran identificados. E co de crear referentes, o que me estou referindo é non vos pasou moitas veces que estás con un grupo de amigos falando e utilizas expresións, por exemplo, que antes con María o facíamos, es que nadie piensa en los niños? Pois o mesmo, non? Que intentar conseguir crear eses referentes en lingua galega e con xente daqui. Osadía nosa querer ser uns desa xente para crear eses contidos e crear esos referentes. Pero, bueno, lanzámonos a facer o programiña e xanamente tiñamos a expectativa, pois iso, de facelo medrar pouquiño a pouco, facelo máis grande e que chegara a máis xente, non? Para que realmente pois fora transformador na sociedade. Apagouse o ordenador e non sei canto tempo me queda. Vale. Creo que máis ou menos estámolo conseguindo por lo que nos chega, non? De xente que nos escoita, de xente que estivo ante aquí no Carballo Interplay. Pode ser que xa estemos comezando a entrar dentro dos miolos da xente, de que a xente empeza a coller referentes, e dá un pouco igual que sexamos nós ou que sexades vós, que tamén creades contido. O bo é que se está creando xa esta comunidade. Moita xente agora que vai para Arzúa, entras en Arzúa, ves esa fábrica de toldos e a xente, na súa cabeza, berra Toldos Gómez. Inconscientemente xa creamos unha marca, non, de unha empresa que grazas a eles pois, nos axudan económicamente e imos creando pois, eso, non, esa propia idiosincrasia nosa e que a xente empece a ter esos referentes dos que falaba antes.
Despois tamén dar as grazas tamén, xa que aproveito de estar aquí, á comunidade que nos acolleu, que concretamente é a comunidade do podcast, que en Galiza leva existindo moitos anos, que levan moitos anos turrando e que dende hai pouco pois tivo esa florescencia e que, bueno, pois cada vez hubo máis podcast, pero sen eles a verdade é que moitos empezamos así a cegas, sen saber realmente o que facer. E para min é un auténtico orgullo pois, formar parte desta comunidade e levala un pouquiño máis. E como fito, creo que está ben, porque falábamos antes, non? De ir rachando barreiras, de ir rachando teitos, e para min é un orgullo que este ano nos nominaran ao Sonda, competindo con grandes profesionais da radio, como pode ser Cataluña Radio, Son 3CAT, IB3 ou ITV, e competir contra esa xente, pero sobre todo de conseguir que o que nos facemos en lingua galega chega a competir a nivel estatal, rompendo ese teito de cristal que sempre existiu, porque nunca houve outro podcast non que conseguira chegar aí, pois, ao final, sendo representantes desa comunidade da que falaba antes do podcast en galego. Julián, me sobra tempo, que falámoslo bastante, e que vai volar o tempo, vaime quedar tempo para falar. E nada, simplemente iso agradecer, eu estou moi contento de que esteamos aquí nominados tamén, porque ao final estas nominacións, estes premios legitiman ao final o obxectivo que temos cada unha de nós. Se xamos facendo un podcast, unhas canles ou simplemente uns perfis persoais, non? Ao final legitiman o teu contido, danlle certa visibilidade, prestixio, sendo sinceros tamén axudan económicamente a mantelo, e sabemos perfectamente que no mundo influencer galegueiro, pois iso é importante, non? Para min, ao final, é outra cousiña máis. Nunca me definín como creador de contidos, sempre era activista digital, agora creador de contidos, e ao final o podcast é outra ferramenta máis non para normalizar a lingua na sociedade. E basicamente é o fundamento, o piar base do exército mequemeque, que é que a xente acabe falando galego e se sinta cómoda pois, nesta comunidade. Nada máis. Moitas gracias. Carlos, temos unha pregunta para ti. Por aquí hai o xurado pregunta se sempre foi semanal, dende que naceu. Sí, creo que sí. Sempre foi semanal, antes durábamos unha hora, démonos conta que a xente agora non ten tanto tempo, pasámoslo media hora, é máis gratificante, sempre quedas con ese sabor de quero máis, e iso incentiva a que a semana seguinte te estean esperando e te escoiten. Moitas grazas. Ahora sí. Vale. Chega a quenda de Eva Fernández Prieto e Rebélico Revista. Eva, estás por aquí? Estás aí, sí. Eva na súa canle fálanos de cultura tradicional galega e difunde todo tipo de temas relacionados con isto, principalmente baile, música, lendas, gastronomía, arte e literatura, todo co obxectivo de visibilizar a nosa raíz e poñela no lugar que merece, xa que, en parte, segue a estar esquecida pola sociedade. Isto é o que nos conta Eva da súa canle e isto é o que nos vai contar agora. Ola, boas tardes. Isto sabedes o que é, non? Vale, pero se fago isto... Este toque saberíades dicirme o que é? No, parece que non, non? Pois, para iso, naceu Rebelico, para dar a coñecer estas pequenas cousas da nosa cultura tradicional, como pode ser estes toques ou este colar, que é un sapo que aquí levo, para dar a coñecer estas pequenas cousas ou as máis grandes, como pode ser as foliadas do noso país. Pois Rebelico é a revista online de cultura tradicional galega do século XXI, porque non hai outra, e hai que dicilo. Pois estaredes preguntando, quen está a mulleriña? Pois de onde saiu? A ver, saín da barriga de miña nai, como non? Pero bueno, imos dar un pouco de contexto.
esa son eu que comecei dende cativa no tradi, en baile e pandereta, e parte dos culpables de que este hoxe aquí son meus avós e meus pais. Eses son meus avós que me levaron dende pequena ás clases de baile e pandereta, e esas son miña nai e meu pai que xa estaban dende pequenos no tradi e decidiron apuntarme a clases. Pero xa no presente, esa son eu, sempre pintando mona, aí cunha pandeira na cabeza, bueno. Son xornalista, gradueime hai un ano na Facultade de Ciencias de Comunicación da USC e presentei este proxecto, Rebelico, como traballo de fin de grao en xornalismo. Pois, como xa dixen, Rebelico é un proxecto xornalístico, non é simplemente unha cana de difusión. Ten unha web como núcleo central e tamén está nas redes, en Instagram, TikTok, en Facebook e tamén internándonos un pouco en Spotify e YouTube. Os obxectivos principais de Rebelico son divulgar a nosa cultura tradicional e achegar á sociedade e tratar a cultura de raíz de forma adecuada nos medios de comunicación. Porque non sabedes a rabia que me dá cando nos medios de comunicación xeralistas tratan a nosa cultura tradicional sen ningún cuidado. E así, claro, hai un descoñecemento na sociedade. Como, por exemplo, un día que estaba eu en primeiro de bacharelato facendo unha presentación sobre este mesmo tema, un rapaz díxome: por que haces eso? Es aburrido. E eu dixelle simplemente: no, e marcheime. Porque xa desde pequena sempre estaba reivindicando o tradi. Pois, cando falo de tradi, sempre se me ven á cabeza como referente o alalá Pilar García Rego. Porque este programa foi moi importante para seguir difundindo a nosa tradición nunha ventá tan grande como é a televisión pública galega. Hai pouco, nun dos vídeos de Rebelico, un seguidor comentoume: xa non temos o alalá, pero polo menos temos vos a vos. E a verdade é que me fixo moita ilusión porque eu medrei con este programa sentir que agora Rebelico é como un novo referente para a xente, como antes era o lalá, pois a verdade é que é moi ilusionante. Pois Rebelico seguirá velando sempre que teña forzas por seguir preservando o legado que nos deixaron todas estas mulleres, que todas estas fotos pertencen ao programa Lalá, que ten un grande arquivo de moitas desas mulleres que preservaron a nosa tradición que agora xa non están con nós. Bueno, xa dixen ao principio, non hai outro medio como Rebelico, e punto. Pero isto non o digo só eu, xa que pregunteille aos seguidores de Rebelico pois que consideraban que aportaba este medio. E estas son as súas respostas. Dentro vídeo. Doulle. Para min Rebelico foi un descubrimento, ademais de ser feito por xente nova, que son os que van manter todo este legado. Rebelico é moito máis cunha revista digital de cultura tradicional galega. Para min é unha viaxe á esencia de Galicia, pero sobre todo do xeito de vivir das persoas que amamos as nosas tradicións. A min Rebelico fíxome interesarme por un mundo que eu nunca pensei que me iba a interesar tanto. Rebelico aporta un mundo de posibilidades para acoller toda a cultura que temos en Galicia. Rebelico aporta contido de música tradicional por e para a xente amante desta música e faino dunha forma desenfadada, pero a súa vez profesional, chegando aos públicos máis xóvenes. Para mí Rebelico aporta un espazo cheo de contido sobre a cultura tradicional que permita que nunca tivo esa sorte conectar con nos. Para min Rebelico representa esa parcela do xornalismo cultural que quedaba por cubrir. Rebelico unifica, pero sobre todo divulga e informa, dándolle voz a todo un mundo que, ata o de agora, non a tiña. Vale. Pois, enda que parezca así un pouco de primeiras que Rebelico pode ser moi informal, pois, ao mellor a veces non é tanto, porque grabando botamos sempre moitas risas. Nesa foto que vemos aí, por exemplo, estaba nunha entrevista con Sheila Patricia na Alameda de Santiago e, pois, de repente, entrou un can e saltounos encima. Pois, bueno, cousas do directo. Tamén me fai moita gracia cando a xente se dirixe a Rebelico nas redes dicindo, pois, por exemplo, moitas grazas polo traballo que facedes, en plural. E eu, ai, amiga, se eu te contara que aquí estou sola e a veces fago un pouco de malabarismos para poder seguir publicando asiduamente, pero bueno, moi contenta.
E despois, a veces tamén está Rebelico como nome artístico, que a xente chámame, o meu amigo Manu, por exemplo, chámame Rebelike ou Rebe. E eu, bueno, vale, bautizada de novo aos 23 anos. Pero, bueno, xa para ir acabando, que teño moito conto, deixo vos esta frase de Castelao que encabezou o meu TFG. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade. Pois é labor de todos facer que a nosa tradición siga moitos anos máis. Rebelico é unha ferramenta, é un medio de comunicación para que siga a nosa tradición, pero cada un de nós podemos aportar o noso grande área para que isto siga moitos anos máis. Así que moitas grazas polo convite e viva Rebelico e o Carballo Interplay. ¿Cuál es el reto de hablar, de contar la cultura tradicional con un lenguaje del siglo XXI? Sí, pois iso é difícil porque a veces a xente por descoñecemento, bueno, en galego entendes, a veces a xente por descoñecemento pois critica a nosa cultura ou desprecia en moitos casos e pois eu o que intento aquí en Rebelico é tratar a nosa cultura pois cun lenguaxe da xente nova porque non somos os que vamos a seguir preservando este patrimonio e tratala dun xeito formal, por dicirlo así, pero tamén cun linguaxe pois cercano a xente. Gracias. Grazas, Eva. Bueno, chega o turno dos meus paisanos, Ourensanía en pé, chega o turno de Ouque, é unha canle de contidos de política, cultura e deporte dende unha visión humorística e desenfadada. Ouque naceu no contexto dunhas eleccións municipais en Ourense, os que sexades galegos e galegas podes imaginar por qué. Trala política, o seu objetivo é diversificar e engadir a cultura e o deporte as temáticas das que falan nos seus formatos. Así que deixo aquí a Iván que nos conte que onda. Hola, hola. Moi boa tarde, que tal? Oxe, que ben prestaba esta hora unha soneca tontorrona despois de comer, pero bueno, aí que estamos defendendo o proxecto, isto é o que esta xente boa, que forma parte dun proxecto moi ilusionante que naceu hai un ano, de Rebelico contaba que era un TFG, neste caso un TFM que non está nin presentado e non ten visos de que o estea polo de agora, pero, bueno, naceu ou que desa idea, que nun inicio era unha idea para cubrir as eleccións municipais de Ourense, que, como sabedes, foron especialmente interesantes, non? Deron moito que contar e nós queríamos contar dun xeito diferente aos medios tradicionais porque creíamos que había moito contido, sobre todo de política, que non se estaba facendo en Galicia e en galego, non? Contidos sobre, bueno, humor político, explicar as cousas que acontecen na política a xente que moitas veces non ten interese ou polo menos non fai por buscar para saber como funciona e pois a intención de Ouque era mastigar todo eso e dalo un pouco máis fácil, non? Somos un medio de comunicación, como digo, nativo das redes sociais, nacidos en Ourense, coa vocación non só de ser un medio ourensán, sino tamén galego, aunque coas nosas limitacións e pouco a pouco, xornalismo que fai cousas porque temos esa facilidade que ten un medio novo, que non ten estructuras, que non ten dificultades internas para facer o que nos dé a gana. A gana é o que se nos ocorra, non? E agora vos conto que formatos saen das nosas mentes interesantes, non? Os obxectivos, neste caso, como vos digo, tocounos un ano, porque comezamos en xaneiro do ano pasado, un ano interesante a nivel electoral, non? Se falábamos de política, tocáronos unhas eleccións municipais, unhas eleccións xerais, unhas eleccións galegas, e ainda quedan algunhas, ainda que con maior ou menor interese para nós, durante este ano. Pero claro, a volta do Brao, despois desas eleccións xerais, vimos que o que tiña certa acollida, non? Certa audiencia, e que era un proxecto que podía serminar, non? E dixemos, vale, non podemos falar entón solo de política. A política pois afecta a moitos aspectos da nosa vida, pero os políticos non son todo nin chegan a todo o mundo. Entonces, que queríamos facer? Pois abrirnos a cultura e o deporte, en eso estamos tamén.
Contido audiovisual de referencia porque non somos un xornal, non somos unha tele, non somos unha radio, somos un medio que crea contido para as plataformas que hoxe a xente máis consume, que son as redes sociais, non? Entre elas, evidentemente, YouTube, Twitch, Instagram, TikTok, feito especialmente para elas. Coa xente, outro xeito de facer publicidade, ese é o noso maior desafío, pero tamén se facemos as cousas diferente, tamén temos algo diferente que aportar a xente que queira anunciarse connosco e así facer desto un proxecto viable, e coa xente non na cabeza, porque se somos novos, evidentemente temos que facer o que hai pon, que é tratar de incluirnos a nos mesmos na política e no que hai que falar, non? Números e datos, díxome Iván Olmos, actualiza os datos. Non lo hice. Podemos actualizalos rapidamente agora, isto é de setembro, outubro. Daquela sumamos máis de 8.000 seguidores entre todas as nosas redes, non detallamos cuáles naquele momento, non? Eran YouTube, Twitch, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube. Agora, por fortuna, sumamos 8.000 seguidores só con Instagram e Twitter. E do resto tamén, evidentemente, fomos subindo grazas tamén á cobertura das eleccións galegas e a outras cuestións do noso contido que fomos creando. Sigue sendo un dato actualizado que máis do 60% da nosa audiencia está entre os 18 e 40 anos. Queremos chegar máis abaixo, que é un desafío moi grande esa xeración que queda por debaixo dos 18 e máis alá dos 40. E o medio ourensán máis seguido na noite electoral das municipais non nos lo puxaron moi complicado, todo hai que dicir. E nas xerais tamén, e nas galegas tamén. Bueno, cositas. Plataformas. Estamos nas redes sociais que hai vedes, son as que máis cultivamos, e en pouco tempo, oxalá, porque isto estaba posto en outubro e ainda non está disponible, o que.gal, que será onde estarán todos os nosos contidos, non? Bueno, os nosos formatos son estes. Que foi? Que é o que foi? Pois son contidos feitos especialmente para Reel e TikTok, de cousas, de conceptos que moitas veces se dan por explicados. E, por exemplo, agora as eleccións europeas poden ser un bo filón para explicar que carallo é a Unión Europea para moita xente que non ten nin pajolera idea, non? Latricando son entrevistas de rúa que fai Conchi Pérez, unha reporteira excepcional, día de a tertulia política que desde que Vía V non está, pois, por non existe no noso país. E Zona Nova, pois, é un espazo parecido ao Gameplays, onde pretendemos que a xente nova fale de todo e con liberdade. Hai un formato máis que desenvolvimos desde que esta presentación foi feita, que é Maniotas, é un programa deportivo. Sí, poño nomes chulísimos, a verdade, os meus formatos. Maniotas, que é un programa deportivo onde nos centramos en historias de todas as disciplinas, de todas as categorías que poidades pensar. De feito, se tedes algunha, podedesnosla trasladar, que estaremos encantados de darlle visibilidade. E nada, isto é o noso medio, como vos digo, non somos un xornal, non somos unha tele, unha radio. A veces, incluso a xente da nosa idade é difícil explicarlle que somos, porque non temos un soporte, non publicamos noticias, non se nos pode ver na TDT, pero estamos, efectivamente, nas plataformas que hoxe máis consume a xente. E o noso traballo é ese, facernos ver a través delas e trasladarlle ás persoas que a nosa ambición de ser un medio de referencia en Galicia para todo tipo de contido, de dar, oxalá, que a vida a moitos máis creadores e creadoras, pois é o noso obxectivo a medio e largo plazo, e en particular, efectivamente, pois, que podamos vivir un pouquiño do que facemos. E isto é o que. Moitas grazas. Grazas, Iván. Non hai preguntas. Perfecto. Está todo claro. Quedou clarísimo. Vale, imos entón agora con Nuria e Sergio, que son do Xío, é unha canle, podedes aplaudirles, é unha canle de viaxes, é un proxecto multiplataforma no que a través das súas viaxes nos fan chegar o seu xeito de ver o mundo e tamén nos dan a posibilidade de escoitar outras persoas que os inspiran ao longo do camiño. O veganismo e a defensa dos dereitos humanos son dúas das pedras angulares da súa creación. Isto ten que estar ben porque é o que me mandaron eles. Me miran así. E nada, bueno, o resto xa vos lo contan eles. Moitas grazas. Miramos así porque eu estaba pensando como, es que xa o está facendo ela, xa casi non temos que explicarnos nada, que é así, xa está super claro.
Pois sí, Toshio é basicamente o que acaba de explicar, que é unha extensión de nós mesmas, non? Cando Iván agora estaba dicindo que como se describiu o que é, nós temos que decir Toshio é nós. Realmente a nosa, como fomos madurando e evolucionando ao largo dos últimos anos, porque Toshio naciu en 2019, como un proxecto multiplataforma, que é a miña maneira fancy de dicir que estamos en todas as redes, e que tamén temos un blog escrito, que é algo que agora non se leva tanto, pero que nos seguimos alimentando, que tamén naciu así como un blog de viaxes, e naciu para documentar, cando en 2019, con 25 e 27 anos, decidimos deixar os nosos traballos e irnos a viaxar polo mundo sen billete de volta. Pero pasou 2020, e obviamente o que foi o proxecto de Toshio, pois cambiou, e como nos fomos evolucionando e nos tivemos que ir adaptando ao medio, pois Toshio foi se adaptando con nós, non? Entón, efectivamente, naciu como un blog de viaxes para mostrar a nosa maneira de ver o mundo, simplemente para mostrar como nos vemos as cousas e querer compartilas co resto. E tamén ir escoitando a todo que nos íbamos cruzando polo camiño e deixando que o resto na nosa terra tamén puidesen vivir esas aventuras. E, de feito, nos non deixamos de explorar polo mundo sempre que imos por aí, así o fixemos en moitos lugares, en Cambodia, contando a historia dos xemeres vermellos, en Polonia, revisionando como foi o século XX nese país, todo o que implicou o nazismo, non só en Polonia, sino en todo o continente. Tamén tocando outras temáticas, como, por exemplo, na Bretaña, falando e facendo unha entrevista nunha radio bretona sobre a perda de falantes e a paulatina desaparición desa lingua, pero chegou o momento de tomar a decisión, despois desa pandemia e pasados os anos, de feito nesa viaxe en Francia, despois de 40 días, de decir, ímonos a sentar no rural galego e imos seguir explorando e imos seguir tocando as temáticas importantes do noso país asentadas no rural galego. E así o fixemos e así estamos agora. E o ano pasado foi un ano moi importante para nós porque tivemos un dos nosos proxectos máis ambiciosos que foi Derrubando Xigantes, que foi unha miniserie documental na cal falamos sobre a problemática da macroeólica en Galicia. Achegámonos a lugares como Monfero, como a pequena aldea de Amil tamén, e tamén na propia Costa da Morte falamos sobre como afecta a nivel humano a implantación masiva e terrible de macroproxectos sin ningún tipo de control. E nesas estamos, e nesas seguimos. E esperamos que, de cara ao futuro, ese vai ser un dos proxectos aos cales queremos dar continuidade, pero vai haber moito máis. Queremos seguir creando, tendo por bandeira eses valores, e, por exemplo, a semana que ven, mismamente, imos facer unha entrevista no contexto do programa Elas Deciden, da Asamblea Galega de Cooperación pola Paz, a Wendy Castillo e a Alba Mejía, que son dúas activistas feministas latinoamericanas, e ímolo contar a través de Toshio, e creemos que son temáticas actuais e moi importantes. E non só eso, tamén queremos retomar a nosa sección Viaxando con, traendo a xente de diferentes ámbitos do panorama galego para falar non só de viaxes, senón tamén de actualidade e seguir poñendo, pois eso, o que falaba antes tamén Carlos da comunidade, seguir poñendo en valor esa comunidade de creadoras de contido que hai en Galiza, seguir colaborando todos xuntas e seguir creando algo no cal o galego que hai que seguir, parece mentira, pero hai que seguir dicindo que non é unha barreira, é unha lingua máis na cal comunicar e nos queremos seguir facendo. E non só eso, tamén imos seguir viaxando, porque nos mola moito, porque nos encanta e sobre todo encántanos compartir. Hai pouco estivemos en Turquía, tamén creamos un montón de contido, porque eso, as viaxes non se van a acabar. E iso é un pouco o resumo do que fomos, do que somos e do que imos ser. E que ao final Toshio non deixa de ser un reflexo da nosa vida de onde empezamos aí en 2019 ou onde empezou este camiño e así vai seguir evolucionando na medida na que nos o fagamos. Entonces, obviamente, eu podería intentar vendervos isto coa miña alma de comercial para dicirvos que o noso proxecto é o mellor, pero que realmente non pensamos que sexa o mellor, porque, como dicíamos ao principio, que hai canles proxectos moi profesionalizados aquí e ao final xa é todo un orgullo poder compartir nominación con esta xente e se simplemente hai algo que podemos destacar de Toshio para que as persoas que ainda non conozades tamén vos animades a velo e demais se algo do que nos dixemos conectou con vos nesa parte emocional no corazón, pois ao final iso é o que vos pode traer a Toshio porque é a única maneira de ver este contido. Moitas grazas. Moitas grazas. Ola, escoitase, si, non?
Nada, quería preguntarvos porque moitos dos vosos contidos teñen esta preocupación social, ecolóxica, e entendo que tamén a hora da produción e dos traballos tedes moito contacto e moita sinerxía coas asociacións que traballan. Como esa relación e que papel xogan na vosa produción, no voso proxecto, esos intercambios coas asociacións que traballan contra os eólicos ou pola protección do medio natural galego? Pois mira, no caso do tema de Derrubando Xigantes, eu quero facer unha mención especial a Lucas Andión, que é da plataforma A 1100 Eólicos, e que sen el ese proxecto de miniserie documental ni siquiera sería posible. Partiu del poñerse en contacto con nós e dicir, oye, por que non falamos desta problemática? Hai xente afectada, xente que quere falar, xente que está recibindo presións. Necesitamos que se conte esa historia e queremos facelo con vos, porque tes esa forma humana de poñerlle o micro a xente, que ao final o importante tamén é a xente que conta, e sin o seu traballo tamén sería sido imposible. E el mesmo nos puxo en contacto tamén con outras asociacións coas que falamos, fomos á casa da xente, comimos con ela, fixemos tamén esa parte de documentalismo, de xornalismo, que é tan importante que se está perdendo, que é ese componente humano, de non chegar a un sitio, poñer un micro e marchar. Pasar o día con eles, contar esa historia, me parece importantísimo. E gracias ao seu traballo tamén se pudo presentar esa miniserie en moitos sitios de Galiza, incluso en León, e eso sí que por parte das asociacións, cando falamos con elas, nunca nos poñen trabas, sempre todo facilidade, e de verdade, en Galiza hai un movimento asociativo en todas as problemáticas que é unha pasada e que hai que poñer en valor. Gracias. Vale, sí, Iria, estabas ben de pé, chicas do Fallado. Ao Saquenda, o Fallado é un podcast de humor, cultura e entrevistas. Forman 8 rapazas, ainda que aquí temos a 3 connosco. E comezaron con este proxecto cando estaban a punto de rematar a carreira de xornalismo para xerar un espazo de conversa e humor para a xeración Z galega. Suficiente, non? Contades vos o resto. Veña. Isto está acceso. Vale. Bueno, aquí estamos, un día máis. Que tal? Como estamos? Estamos ben, estamos pasando ben. Que tal Carballo, justo vos? Eu non son de Carballo, pero non pasa nada. Bueno, compas, que vamos facer hoxe aquí? Vamos presentarnos. Eso estaría moi ben, sí. Igual nos conocen. Igual sí. Igual lle salió algún vídeo noso en TikTok. É posible. Seguramente. Esta carita es lo que tiene, ¿me sí, entiendes? quizás despois nunca vistes o noso podcast. É moi probable, isto dinolo moita xente. Sí. Hai que ser sinceras. É que é unha hora. Pero bueno, pasámoslo ben. É unha hora, que falaba, creo que dicía Carlos antes, que dicía que cada vez fan os capítulos máis pequenos, porque a xente así queda con ganas máis. Bueno, nós fixemos todo o contrario, nós non temos estrategia ninguna. Igual o tiñamos que replantear, pero chegamos e pasámoslo tamén que dixemos, bueno. Sí, non se nos nota nada que enredamos como unha persiana, verdad? Non se nota. Bueno, caso, vamos empezando, non? Vamos empezando. Espera, faltan as pequenas. Quenes? As 5 que faltan. Falta xente. Falta xente hoxe. Somos 8. 8 unidades de almas. Bueno, pues... Queredes velas? Sí, queredes velas? Pues dentro vídeo. Pues vámonos a saludar. Espera, no. Mix it all together and you know that is the best of both worlds. Oh yeah. A ver, vergonza ligando creo que damos todos. Bad Bunny non vai pisar Galiza 2023. Casi, temos trifulca, Chegar ao punto no que xa non tes interese en impresionar o chico indie é un proceso moi bo para a saúde mental de todas as mulleres do mundo. Moitas veces con meu pai de estar buscando insaciablemente películas piratas. Dios, cando vi por primeira vez esa actuación de Dua Lipa, dixen... Ei, a ver cando me pintas desnudo. A miña resposta, pájame pintoche. Buah, guapa, cando me faz un poema. E Blanca Paloma, top 3. Eu penso que sí. Emprendedoras. Emprendedoras técnicas. Emprendedoras que non empresarias. Levado unha pancarta e poñesamos, tío, metes unha vaselina. Estamos compoñendo, bueno, temos composto xa un villancico. Por reventar as iglesias inteiras. Se alguén, ao mellor, de noite ou tal, se pon moi pesado, como que se bota a ti e tal, tú o que podes facer é poñerte a aullar como un demonio. Eu odio os putos guiris, a verdade, é que me parece que se están cargando Santiago. Un aplauso, un solo. ¡Ahí vamos! ¡Qué bonito! ¡Vémonos! ¡No vayas a fallar! Venga.
plan, ainda non marchedes, vale, que ainda vamos falar un pouco máis, logo xa iredes a... Bueno, que sexa que vai a desfacer. O caso, ahora sí, veña, procede, Carlota. Vale, por se non quedara claro, somos todas estas, aparecimos no vídeo, volvemos a aparecer aquí, Eva está sentada, que tamén é do Fallado, a pesar de chamarse Rebelico. Bueno, cando Iria viu esta foto, dixo, somos unha célula eucariota. É literal, porque somos como... Estamos xuntas, pero cada unha fai súa cousa. E ao final, pois, funcionamos igual como unha célula. Non sei se podes pasar. E nós somos as que estamos aquí coloreadas e xa non estamos. Bueno, ben, empezamos. Chamámonos o Fallado, e cae no Fallado un montón de caixas. Entón dixemos, xa que baixamos a Carballo, xa que facemos o esforzo de baixar do Fallado, vamos traer unha caixa, porque que facemos con estas caixas? Pois estas caixas sacamos tantas cousas para crear pois os nosos espacios, para crear unha casa, para crear unha familia. Un pouco como a Sylvanian Family, pero con menos dramas, a que nos gusta invitar a todo o mundo, pois para que nos coñeza, botar unhas risas con nós, e onde nos podemos atopar? Pois metémonos nas casas, a través de Spotify, a través de YouTube, a través de Instagram, intentamos estar en todos lados. Pois sí, efectivamente. E vamos a seguir sacando cousas desta caixa, porque nos encanta sacar as cousas. De todo. Vamos a ver, aquí hai un componente moi importante no que ven a ser o falladismo radical, que é o lercheo. Me entendéis ou non? Entonces, claro, que pasa aquí? Pois o fallado, do que vai o fallado é de botar uns contos. Pero como botamos uns contos? Pois co lercheo, con esta herramienta que temos aquí. E como botamos uns contos? Pois como intentando ser estas personas de aquí unhas mean girls. Lo conseguimos? Posiblemente no. Enredamos? Correcto. Logo, outra cousa moi importante, porque, bueno, falamos do que nos dá a gana, non? Porque, bueno, vai un pouco no concepto de botar uns contos. Pero aparte de falar moi rápido e de todo o que nos dá a gana, pois falamos en concreto de referentes internacionais que últimamente viñeron pola Galiza. Non sei se vos sona un pouco esta lecturilla. Bueno, pois Dua Lipa, que está un pouco innovando a súa biblioteca. E, bueno, entre unha cousa e outra, falamos, como decimos, do que nos dá a gana de xente de fora que levamos en nuestro corazón de toda a nosa infancia, pero tamén falamos de xente que, pois, está máis pola casa, ou non, Leila? Pois claro que sí, porque moito referente internacional, nós somos moi fans tamén de memes de Belén Esteban, Sálvame, bueno, es que isto é nuestro imperio romano. Pero honestamente temos tamén moitos referentes nacionales. Da casa. Nacionales, con nacionales, por supuesto, refírome a nación, ao noso país, a Quedou Galicia. claro co meme de Dua Lipa, Leila. Dua Lipa, claro, sendo referente. E donde os traemos? Pois en este precioso marco, que isto xa é sello total noso, e aquí temos todo. Bueno, xa é verdade que trouxemos o último que gravamos, que non saliu ainda, Non lle amoses, non vamos a dar spoiler. pistas. Pensei que ibas a decir o último marco, porque de tanto utilizarlo como que iba a cachos, É iba certo. de bolsa en bolsa, Levamos de casa tres. en casa. Levamos tres iguales, menos mal que os siguen vendendo no Tiger. Nada, pues traémolos aquí normalmente os nosos referentes nacionales, internacionales e todo o que nos veña por diante. Por que queremos facer fincapé sobre todo na xente de aquí? Espero que o leades desde aí. Support your local band. Entonces, isto, bueno, por supuesto, os rapantes tivémolos no Fallado. Tivemos a moita xente que está por aí sentada tamén. Ciertamente. De feito, está aí Leti nesa esquina, podedes ver o noso último episodio, vamos a facernos spam tamén, un pouco de publicidade gratis, non viene mal. Entonces, trouxemos mogollón de xente local porque hai tanta xente facendo tantas cousas en Galicia a nivel cultural que o merece tanto, que se lle dé visibilidade e que lles costa ao mellor chegar a medios máis nacionais, medios que sexan a nivel de todo o Estado, e temos tamén que darlles voz nos aquí, pois según como podemos, non? E bien simpático que todo o mundo que pasou polo Fallado. Por Eu sinto supuesto. moito, pero as nosas convidades son do melloriño que hai. Son os compas, mellores, sí. está claro que sí. E, bueno, pouco máis. Con isto con biscoito, canto van a merenda aquí? Da merenda? Espero que sí. Non hai preguntas, chicas. Non hai preguntas. Todo estupendo. Vaya, eu estaba moi disposta, vístesme, pero, bueno, pues nada. Non había. Vale, pasamos entón xa á categoría de creadoras. O primeiro vai ser Iago Gordillo, aí está, de Recuncho Gamer. Un aplauso para Iago, non? Non sé. Iago divulga sobre videoxogos a través de distintos formatos como videoensayos, podcasts, entrevistas, emisións en directo, contidos musicais ou todo o que el vos vai a contar agora. Ola, que tal? Moi boas. Para a xente de onte xa o sinto, outra vez aquí a dar a turra.
Pregunto outra vez, cantos daqui xogades videoxogos? Vale, unha persoa de onte que debatou outra vez. Cantos vedes contidos sobre videoxogos? Bueno, máis ou menos o mesmo. E por resto, ainda que non xoguedes videoxogos, eu hoxe vou intentar animarvos a que os vexades. Por qué? Porque eu, por exemplo, vexo Masterchef e para dar a volta a unha tortilla, sufro. Maestro de la costura, eu sei pintar en camisetas chistes malos e xa está, pero o acabo vendo. Entón, a miña idea hoxe é intentar explicar un pouco Recuncho Gamer que fan máis videoxogos, pero de unha maneira entretida, e a ver se polo camiño vos vou entretendo. Así que imos a facer un speedrun do que ven sendo Recuncho Gamer, así seguimos co vídeo aí adiante. Speedrun, Recuncho Gamer de que vai? Quieto, que é iso que dixecho? Facer un pirrún? Speedrun. Speedrun? Iso que é? Speed de velocidade, run de correr, que é unha forma de dicir que vas pasar un xogo da forma máis rápida posible. Xa empezades co game explaining. Pois eu vou chamar fume carozar, porque fume de fume e carozar de carozo. Pois fume carozamos o pitching. Caroza aí. Veña. Pois Recuncho Gamer é o proxecto de divulgación cultural dunha forma amena sobre videoxogos. Pois temos formatos de distintos entrevistas, videoensaios, podcast, emisións en directo, YouTube, Twitch, TikTok, Instagram, Twitter. E todo isto cuns obxectivos. A divulgación cultural, poñer en valor o contido cultural e artístico dos videoxogos e desbotar preconceptos. Normalizar o uso do galego para falar de videoxogos. Vamos, que tamén se pode empregar o galego no YouTube, Twitch e demais para falar disto. E ademais, dar a coñecer e reclamar máis videoxogos en galego. Tamén queremos tecer redes na industria do videoxogo en Galicia. Pois sí, facendo que pasen polas nosas canles traballadoras da industria para falar das súas movidas, así como tamén colaboramos co Museo do Videoxogo, por exemplo. E tamén queremos fuxir dos machismos que ainda están incrustados en partes do sector do videoxogo. Not all gamers. Eso igual non é bo dicilo. En fin, que queremos ter unha representación boa nos contidos e da xente que pasa pola nosa canle. Sí, témolo moi presente, porque eu tamén teño unha nai gamer, unha parella gamer, unha irmá gamer... Se nota que somos fillos únicos pola movida esta. Tamén. Bueno, en fin, que máis? E entreter tamén é importante. Sí. Con tanta movida perdí un fío, tío. Iago, que máis hai? Destinatarios, que para quen vai Recuncho Gamer? Pois para xente que lle gustan os videoxogos, en primeiro lugar. Tanto sexan de retro como actual. Sony, Nintendo, Microsoft... Un pouco de todo. Exacto. Tócache. Que? A min? Pois tamén é para o gran público. Toda a xente... Como? Pois apelando a outros elementos da sociedade galega, como poden ser artistas galegos, series da TVG, do Xabarín Club, falar da xeografía galega nos videoxogos... En fin, calquera cousa pode ser punto de partida para falar de videoxogos. Imos ver un pouco algún dos formatos que temos aquí. Empezamos polo YouTube, que é o contedor onde temos case todo o que facemos. Hai distintos formatos. Os videoensaios, por exemplo, non é só o galego a lingua que o traballa, senón tamén o enfoque, o punto de vista, ao final falar do que nos rodea ligado co videoxogo. Se temos un videoxogo ambientado no Xapón do 86 e ten estes edificios que parece calquer vila galega, que hai un feísmo aí que lo flipas, o sea, bueno, Carballo non, porque ten uns murais, o sea, que POC, o sea, bárbaro, pero hai que comentarlo porque é unha cousa que nos apela. E logo tamén falamos da TVG, por exemplo... Pois esta serie contou con 6 máquinas recreativas no fondo por aí, xunto ao baño, no bar. Capitán Planeta, esa serie en prol do ecoloxismo e tamén de levar a roupa interior vermella por enriba de todo, contou cun par de adaptación. Entón, nada, te seguir reportaxes como se estuveses aí na revista Fin de Semana, só que bailando. Quen vería Monsantiso bailando con isto? Tamén temos espazo para entrevistas, ben xa con xente do sector de videoxogos ou con persoas recoñecidas da cultura galega para falar con ela mentre xogamos un videoxogo relacionado coa persoa entrevistada. Pois temos artistas musicais, por exemplo, Grande Amores, Tibo Pile Pampín, tamén estivemos con representantes políticos na última campaña electoral, botando aí un debate videogamer, xornalistas como Esther Estevez, e normalizar, naturalizar, é o que hai que facer. Candy Crush moitísimo. En que fase vas? Empezamos 100, 1000... No, máis de 1000. Temos, ademais, especificamente para YouTube, pois cosas como listaxes, rankings, análisis de bandas sonoras, multitude de enfoques e arranques diferentes para falar de videoxogos. E no YouTube tamén temos 3 podcasts. O principal, Recuncho Gamer Podcast, onde servidor, xunto a Ángela Triana, Sara Gurdiel, Lara Portela, Rita Calgollón a mí, intentamos cada semana afrontar un tema que pode ser desde xogos completos, xéneros, consolas, ou pode ser simplemente que vai frío, que como afecta iso no videoxogo, ou tamén como se pode ligar no videoxogo. En un momento dado, pois, aparece o exército, que a súa misión principal non é destruirte, senón que destruir a túa relación.
Empezan primeiro soltando drons insidiosos con información, pois como contándolle outro caichu que está sendo infiel ou que a súa exparella é mellor que ti. Sí, existe un videoxogo de que vas con Godzillas tendo citas por aí. Bueno, pois é unha cousa que hai. Tamén temos un micropodcast que un día un xogo. Exacto. Un micropodcast duns 10 minutos nos que en cada capítulo nos acompaña unha persoa para falar dese xogo. Por que escolles este xogo para falarnos del? Realmente foi porque foi o primeiro xogo que eu recordo. Quizáis o primeiro xogo no que eu recordo, por un lado, a unha muller protagonista manexable. E o terceiro podcast sería o Tiro Verde, que falamos do xogo Sonic the Hedgehog. Sonic, sí, é vasco, é dunha pequena vila de Vizcaya chamada Guecho. E dai ven o seu nome, Sonic de Guecho. Xesús. Sí, efectivamente, é o que hai que ligar. Os podcast, moitos deles, pois emitímolos en Twitch directamente, tamén temos algún gameplay no que explicamos a parte artística do xogo, tamén facemos versións de videoxogos, collemos revistas antigas e comentamos tamén algúns dos xogos máis retro, e tamén temos trivial ca xente. Cal destes xogos de celebridades ou personaxes de ficción non existe? O Britney's Dance Beat, o Que pasa nen do nen de Questefa, o GTA Aguirre con Esperanza Aguirre, o Ninja Hattori Kun ou Torrente 4. Spoiler, GTA Aguirre existe. En TikTok e Instagram, ademais de ver estos estratos que estamos vendo, pois tamén temos algunhas seccións específicas como son o Dicionario Gamer, no que nun minuto intentamos explicar un termo de videoxogos. Como, por exemplo, Speedrun, que estamos niso. Entre os outros fitos, que xa está acabando o tempo, pois temos o primeiro documental sobre videoxogos en galego, que é A Coruña nos videoxogos, no que repasamos os distintos videoxogos nos que aparece a Coruña e a súa contorna. A idea é que isto, pois... que temos a intención de ampliar, Efectivamente. Como vai de tempo? Pois xa van case 7 minutos, ao ser un vídeo, pois sei canto vai. Bueno, pois iremos xa pechando isto. Espero que con isto vos animades a pasar pola canle e que vos entreteñades ali. E espero que esta presentación fose tamén un exemplo disto. Eso. Pois veña, con isto damos... Fase completada. Fase completada, aí estamos. Graciñas. ¿Qué quiere decir recuncho? Perdón. ¿Qué quiere decir recuncho? Rinconcito, rincón... Cornecho tamén vale, os do digo chou, creo que sí. ¿Sí? Pues ya está. Vale, graciñas. Chega a quenda de Laura Veiga de Pingando, que no... Ah, claro, estabas aquí, non te estaba mirando moi horizonte. Laura na súa canle divulga educación sexual e fai tamén divulgación menstrual, comunicadora que descubriu a divulgación científica, despois xa non quixo desfacerse máis dela. A día de hoxe dedícase a poñer os tabús e os mitos en riba da mesa para que deixen de selo, así que adiante, Laura. Jolín. Bueno, despois da presentación de Iago me dá un pouco de susto, pero menos mal que me puxeron antes Hannah Montana e me serviu para relajarme. Bueno, Pingando naceu a finais de 2020 coa idea iso de poñer o ciclo menstrual en riba da mesa con todos os tabús e os prexuizos que tiña. Perdón, porque estou un pouco nerviosa e ademais onte dormín fatal. Iso, basicamente, era poñer os tabús en riba da mesa. Entón, empecé a dar como pequenas pílulas informativas en YouTube, Instagram e Spotify, tanto con vídeos de elaboración propia como con entrevistas a distintas expertas. Básicamente, o obxectivo era fomentar tanto o autocoñecemento como a toma de responsabilidade sobre os nosos propios corpos e sobre as relacións que establecemos con outras persoas. Agora, 4 anos despois, me sigue parecendo que quedan moitas cousas por dicir. Ademais, o ano pasado rematei a miña formación como sexóloga, entón Pingando evolucionou a falar do ciclo menstrual, a facer tamén educación sexual. Sigo facendo, evidentemente, todo este contido en redes sociais, pero ademais tamén estou como moito máis implicada en levar o contido fora das redes. Isto se traslada a crear contidos e recursos para que os docentes poidan utilizarlos nas aulas e tamén en dar formacións, tanto o profesorado para que sintan máis comodidade a hora de abordar a educación sexual co alumnado, tanto tamén ofrecendo esa
educación sexual en primaria, secundaria e formación profesional. Basicamente, iso é pingando. Como o xurado xa veu os vídeos que eu tiña, espero, non me tiña moito sentido poñer aquí vídeos, pero sí que vos quería falar dun espazo que para min é como unha das cousas máis especiais que ten pingando e que ademais creo que representa moi ben tanto o que intento trasladar como a miña forma de comunicar. Este espazo son os martes de coidados. Os martes de coidados son basicamente unha caixa que se pon en Instagram todos os martes para que as persoas, sobre todo as persoas que menstrúan, conten como se sinten ese día ou esa semana ou ese mes tamén me sirve. Basicamente o obxectivo disto era ofrecer un espazo de escoita, porque as persoas que menstruamos, por desgraza, estamos moi acostumadas a sentirnos ignoradas e infantilizadas nas propias consultas médicas. Entón, para min era moi importante ofrecer este espazo de escoita. Aínda así, se ben digo que é un espazo de escoita e pode soar así como super trascendental, moitas veces non o é. Sí que é certo que, por desgraza, bueno, non o dixen antes, pero estas mensaxes nunca se comparten, senón que é unha conversa que queda entre a persoa que envía e eu. Iso, por desgraza, sí que recibín mensaxes de vítimas de abuso sexual, violacións, persoas que saen dunha consulta médica e o único que lle recomendan, sen facer ningún tipo de proba, é quitarlles o útero, pero, por outra banda, tamén recibo mensaxes neses martes de coidados de persoas que acaban de adoptar un gatiño, están super felices porque está collendo confianza con elas. Quero dicir que hai un pouco de todo. Me parece moi importante este espazo, e por iso quería falar del, primeiro por ese espazo de escoita, pero ademais porque é útil tamén utilices ou non utilices esa caixa de mensaxes. De feito, John dicía antes, el non utiliza esa caixa, o ver esa caixa e ver o martes de coidados, moitas persoas xa teñen os coidados na cabeza, están pensando en como poden aplicalos na súa vida, e tamén como que pensan un pouco que as redes poden ser un lugar moito máis amable, que creo que é algo que intentamos facer pois todas as persoas que vimos aquí a presentar os nosos proxectos. E nada máis, era un pouco para que coñecerades o proxecto e tamén a miña forma de ir levando por estes temas. Eu tiña unha pregunta precisamente ao respecto dos martes dos coidados, que o sigo e que sei que existen. Espero que sirvan tamén. Claro, claro. A miña pregunta vai máis cara a ti como receptora desas mensaxes. Entendo que non todos os martes recibirás o mesmo volume de mensaxes, pero que pasa contigo cos teus propios coidados? É dicir, ti como xestionas se che ve un gran volume, como ese feedback, esa relación tan dialogal que tes cos teus seguidores, como o xestionas ti? Pois a verdade é que, en parte polos temas que trato e tamén pola miña forma de comunicar, que non é por botarme flores, pero se algo destaca a todo o mundo é a empatía e a capacidade de conectar, a verdade é que creei unha comunidade moi guai e eses martes están, antes dixen que era todos os martes, igual o 90% e outro 10%, eu digo que ese martes non me vexo capaz de sostelo e a todo o mundo lle parece ben. Entón, esa tamén é a sorte que teño e o traballo que fago. ¿Sí? Pois moitas grazas. Bueno, estamos casi rematando. Toca ya Prado Rúa, que me está mirando así con ollos de corderilla, creadora de contido, a que lle gusta reflectir nos seus vídeos as súas paixóns e o que lle mola facer, aínda que non quere definirse nun nicho concreto, porque di que un día pode gravar como se fai un eyeliner en forma do Pelegrín e o día seguinte explicar a historia da Rianxeira. Bueno, eu vou empezar así cunhas batallitas. Como xa son bella, claro. Mirade, en segundo de bacharelato fixamos unha festa de graduación
Fixemos un acto tal e puxeron música. Entón houve aí un oco no que tiñan que sair detrás do escenario e ir correndo a volver e tal, e quedámonos así, e había música, e como que estaban tardando demais, non? E eu estaba sola no escenario e dixen, bueno, sonaba ti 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 ti, e eu empecé ti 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 ti, diante de todos os profesores do instituto, que non chega que era a cousa. Entonces, cando baixamos, quedase ben onde amigo o meu director, que ele é un home moi serio, moi serio, moi serio, moi serio. Apenas subín rir en 7, 8 anos que estiven ali. E dime, ven aquí e dime. E ti vaiche a farándula, non? E bueno, pode ser. Igual por iso naceu Prado Rúa. Logo, outra graduación. Chegou a semana e eu estaba un pouco nerviosa como agora mesmo. Entonces xurdiu unha expresión que me gusta usar moito neste tipo de contextos que é a verás que esfurricar. Vos sabedes o que é esfurricarse? Eu dixen no fallado, por eso están rindo estas chicas. Esfurricarse é cajarse dos nervios, pero bueno, vou afrontar como poida esta situación. Prado Rúa, Parina, no 2020, no confinamento. E é o resultado dunha vida, pois, na que unha rapaciña que naceu en Ourense é de Prado, por eso me chamo Prado, exclusiva, e pois adicouse a moitas cousas. Non se lle dá nada ben en concreto, pero gustalle experimentar. E nacín no 2020, porque, bueno, estábamos todas solvendo o mocor na casa, solvendo, e había que dedicarlle o tempo a algo, non? Entonces, mirade, aquí hace 2 años, pero no Pazo da Cultura, cando os do Café Derby, que estaban por aí, me preguntaron que liñas temáticas tes nos teus vídeos? E eu quedeime, pois, eu viño falar do meu libro, pero a ver, esta xente tamén non podo estar toda a hora dicindo todas. E quedeime un pouco moñeca, a verdad, non me vou enganar. Pero despois, pensando, reflexionando sobre o que fago, dixen, a ver, unhas liñas temáticas sí que teño, ten un sentido e uns piares, así que vou intentar reflectilo nesta presentación. Bueno, un dos puntos fundamentais da miña creación de contido é a identidade española web. No. Por si alguén le tenía dúbidas. No. Bueno, pois sí, intento reflectir nos meus vídeos pois a nosa identidade, a nosa cultura, todos os meus intereses. Entonces, en cuarto de eso, non me preguntes por qué, pero obsesioneime con Castelao. Pero unha obsesión, Dios mío, é que cando empecé ca miña canle de YouTube fixen como 20 vídeos falando de Castelao, de que saliu nunha película, de que foi a Argentina, de que tuvo non sei que, bueno. Unha cousa. E logo, bueno, obviamente, non son millennial, son xeración Z, pero Xabarín Club, que antes estivemos falando dil, marcoume tamén un montón. Pero eu son paleofalante, a verdade é que son de pueblo, a miña familia é unha familia que, bueno, vivía da agricultura e da gandería, como moitas das que estamos aquí seguramente, e criáronme así, ainda que eu nací en Ourense cidade. Vedes isto? Que é isto? Un cigarrón. Pois creo que sí. É que tú preguntas onde verín, onde laza, que diferencias hai entre o cigarrón e o peliqueiro, non xo saben decir. Non xo saben decir. Eu tampouco, porque non son nin dun sitio nin do outro, pero son de cerca, por eso o poño. E logo, bueno, eu estudiei educación infantil e agora estou facendo pedagogía, por iso me pareceu moi interesante poñer aquí uns pictogramas dos meus sentimentos. E, bueno, obviamente o palpador e, sobre todo, a defensa dos dereitos humanos tamén, como Toxío, pois son liñas básicas na miña creación de contido, o galeguismo, a nosa identidade como galegas, os dereitos LGBT, o feminismo, etc. Outro dos piares, pois é a divulgación. A divulgación do que me apetece, basicamente, porque como son un caixón desastre, eu dolle pa diante a todo, é o que saia.
Actualmente, por exemplo, estou moi interesada na inmigración, en todo o que pasou, polo exilio, a raíz do franquismo, e a migración en Argentina, porque estou casada cun dali de Buenos Aires. Entonces, eu, cando fun alá, flipei en colores da pegada galega que hai, en concreto en Buenos Aires, pero en xeral en toda Argentina. Saquei o vídeo do Centro Galego de Buenos Aires, que para min foi importantísimo, porque en cuarto de eso, cando me volvín roxa perdida, sabedes? Pois aí vía, sí, o Centro Galego, O Centro Galego foi o xerme cultural, foi a resistencia que mantivo viva a nosa cultura e que non deixou que esmorecera. Entón, eu cando fun ali, puiden ver a habitación onde morreu Castelao, falei, vi fotos de Fraga, me emocioné. Non vou mentir. E, como educadora tamén, por suposto, teño que mencionar a importancia do ocio saudável, non? Porque a veces como que a xente renega das redes sociais. Non, eu eso non, Os educadores estou falando. E tens que mollarte, tens que baixar o barro, tens que saber o que hai, porque hai moita xente difundindo discursos de odio, e ti tens que educar aos rapaces para que saiban identificalos e para que teñan unha conciencia crítica. E vamos, eu era unha turras con eso, e logo metíme en educación infantil, e sí, desde os 3 anos, veña, estreleira, non sei que, non. Non me dixes que xa cheguei aos 7 minutos, ai, Dios mío. Nada, que... En que momento? Mira, ves, aquí tamén meto o ámbito educativo, tal, metodoloxía. Nada, como intento transmitir os meus ideais, os meus gustos. Toca a choca. Pois a través do humor e o chegamento da construción dunha influencer que che poida chegar á alma e que che poida transmitir os seus gustos. E nada, pois fago blogs a veces tamén, e sobre todo fago vídeos divulgativos, xa me calo. E nada, teño tamén unhas seccións que se chama Que andaredes facendo? E palabras que me gustaría que se empregasen máis porque viva a área dialectal de Ourense. E que quero no futuro? Pois nada, seguir fomentando a nosa cultura, a nosa lingua, e, por suposto, colaborar con máis creadoras, xa que estamos aquí todas reunidas. E nada, seguir construindo o país, que o que facemos é maravilloso. Somos unhas persoas creativas, traballadoras, e para min é unha honra estar nominada nesta categoría con xente como a vos, con Rodri, que hoxe non poido vir, e nada, moitísimas grazas. Non hai preguntas, María. Perdón. Última persoa. A nosa analista de outfits favorita, Sara Seco. A súa canle está dedicada a lifestyle, divulgación, moda e beleza. Ela crea contido principalmente en TikTok, e aínda que o seu contido principal son os blogs diarios, tamén sube cousas sobre estilo de vida, mola, beleza e divulgación cultural sobre o galego. Ben, venres 5 de abril con este look de inspiración, rexistradora da propiedade, que acepta a documentación ou non segundo teño o día, para explicarvos por que debo ser a gañadora do premio de mellor creadora. Vale, vin con isto. Por qué? Porque isto é o que son eu digitalmente. TikTok é a miña rede principal, na que me sinto máis cómoda. A Instagram non la teño moi traballada. Subo contido subsidiario pois de colaboracións que me requiren que estea ese contido tamén en Instagram, pero a verdade non a teño tan traballada. Aquí é onde me sinto cómoda. Eu subín o meu primeiro vídeo o 2 de setembro do 2021 e titulei Nun día conmigo. Subino, fun dormir e despertei e tiña 3.000 reproduccións. Que para mí naquel momento era guau, porque tiña 3 seguidoras, que eran as miñas 2 amigas e a miña prima de 14 anos. Entón, estaba guau, seguín subindo blogs.
O terceiro vídeo chegou máis de 10.000 reproduccións. E dicía, que é isto? Se só fun a Garita de Herbeira. Pero bueno, a xente gustaba. Considérome pioneira neste nicho de mercado que é a superficialidade, o costumbrismo e o lifestyle en galego. Porque non existía iso en galego. Se unha lingua viva ten que estar en todos os espazos, tamén ten que estar nos espazos de consumo que ten o castelán. Aí tiña que estar o galego. Comecei a facer colaboracións moi cedo, a min parecía, non tiña moitos seguidores. Primeiro comecei por marcas locais, negocios locais, entidades, pero chegaron as marcas. E cando chegaron as marcas, tiven que facerme autónoma. Foi xusto un ano despois de comezar a subir os vídeos. Entón, eso para min é un éxito, colaborar con Benefit Cosmetics, con Armani Beauty, con Mango, con este tipo de marcas e facelo en galego. Para min é o verdadeiro éxito. A parte diso, desas colaboracións, a parte de saber facer o mellor eyeliner da rede galega, unha tamén é lista estudada, entón tamén fai un pouco de divulgación cultural. Ese é outro éxito para min, porque obter as cifras que obtuven coas campañas do Libro Negro da Lingua Galega ou unha tiktoker no Reino de Galiza contando historia pura e dura, iso para min é un éxito, a verdade, algo estarei facendo ben. Pouco máis, isto é o que son, isto é o que fago, xa viche desos vídeos. Creo que eu fago algo máis que subir vídeos. Eu creo contido de calidade e contido que ten éxito. E xa está. Despídome ata o próximo vlog, que non me vai dar tempo a subilo hoxe porque hai hora golfa. Hola. Nada, Hola. Só quería preguntarche un pouco en base a que nos acabas de contar, o que xa tes feito, pois que propósitos tes para a túa canle ou para a túa persoa, xa que este é o premio á creadora, pois así un pouco a futuro. Pois eu a verdade creo que o galego non ten teito e eu como creadora tampouco teño teito. Entón, daqui para arriba. E eu quería preguntar só se Jason vai seguir tendo o protagonismo que merece. E Jason é a persoa que máis sube o engagement que pode existir. Porque, quero dicir, ter 50.000 reproduccións nun vídeo de viaxes ou dun restaurante para min é sinxelo. Pero un martes que me levanto, enseño a roupa, vou traballar e saco a Jason facer caca, eso sí que é complicado. Bueno, Jason é o seu can, para que non o saiba, que quedar raro. Seguro que só Marta é a única que non o sabe. Seguro. Pois nada, pois moitas grazas, Sara. Bueno, e ata aquí esta sesión pioneira que espero que dure moitos anos máis. A verdade é que é un placer poder tervos aquí e coñecer un pouco máis de preto os vosos proxectos. Nos imos deliberar, os xurados somos nolos 4 por lo que sea, por si alguén quiere vernos por aí fuera, e daremos os premios o domingo, contaremos quen son os premiados nas dúas categorías. Agora xa sabedes que temos un taller formación con Pol Mallafre que está entrando ahora mismo pola porta, que é, sen dúbida, unha das persoas máis divertidas desta edición. E despois continuamos o día con series e ca estrea do show de Xavi Daura, que estrea galega. E un beso a todas.